Nova xornada na primeira Fotgal con duros enfrontamentos para os equipos do Barbanza. No grupo 5, o Puebla medirase o Flavia, o Unión ao Sotomayor, o Valiño ao Cordeiro e o Taragoña ao Caldas. No grupo 2, a Esteirana recibe o Club do Mar. O rival do domingo non parece o máis exixente da Liga. Os pobrenses seguen ocupando o primeiro posto con 63 puntos e buscarán manter o colchón de 12 que manteñen cos segundos. Nesa segunda posición mantense o Unión, que o domingo se medirá a domicilio ao Soutomaior. Os desados chegan encadeando 3 vitorias consecutivas e acumulan xa 51 puntos, lonxe da cabeza de grupo e cunha marxe de 5 sobre o Arcade, primeiro equipo fora dos postos de fase de ascenso. Os seus rivais esta fin de semana chegan en apuros, sumidos no descenso e coa necesidade de sumar de 3 para evitar a relegación. O Valiño terá un dos encontros máis complicados da fin de semana recibindo na casa ao Cordeiro. Os de Valga chegan como terceiros clasificados e son uns dos favoritos para ingresar na fase de ascenso. Os de Cabo de Cruz sitúanse como 10º clasificados con 27 puntos, 5 por enriba do descenso e unha vitoria o domingo podería dar aire fresco aos boirenses. O pechacanceras deste grupo 5 será unha semana máis o Taragoña, independentemente do seu resultado. Con 16 puntos están 5 por debaixo dos competidores máis próximos, o Soutomaior. Xogarán ante o Caldas, outro dos equipos na loita pola salvación, o primeiro deles que marca a supervivencia. No grupo 2, a Esteirana xogará ante un dos cocos da Liga. Reciben no Xosé Luís Vara o Club do Mar, segundo os clasificados con 57 puntos, mesmos que os líderes, o Carral. Con 27 puntos, os de Esteiro chegan ao encontro na media táboa con boa marxe sobre o descenso, pero coa necesidade de aumentar a renda de puntos.